Ola, que tal, señoras e señores? Moi boas noites, benvidos, benvidas unha nova edición das Pontes. Hoxe arrinca xa e comezamos en clave, neste caso, laboral, porque un verán máis o Concello das Pontes ten previsto contratar 4 auxiliares de policía para reforzar este servizo. O Concello das Pontes vai reforzar o servizo da Policía Municipal da manda a contratación de 4 auxiliares de axente de policía durante 4 meses e que prestarán apoio ao plantel oficial deste departamento ante as vacacións, baixas ou acumulación de tarefas. A convocatoria que saía publicada hoxe no Boletín Oficial da Provincia recolle que a selección dos candidatos e candidatas se vai realizar mediante oposición en quenda libre. As persoas interesadas deberán superar unha proba de coñecementos sobre o temario que recolle a propia convocatoria. Tamén deberán demostrar que falan e escriben correctamente en galego e superar unha serie de probas de aptitude física e que inclúen unha carreira de 1000 metros e salto vertical. Para poder presentarse a este proceso é necesario ter máis de 18 anos, ser de nacionalidade española ou dun Estado membro da Unión Europea, contar co título de educación secundaria, grado escolar ou equivalente, carecer de antecedentes penais por delito doloso e non ter sido despedido mediante expediente disciplinario do servizo de ningunha administración pública ou dos órganos constitucionais ou estatutarios das comunidades autónomas. Tampouco se pode atopar en situación de inhabilitación absoluta ou especial para o desempeño de empregos ou cargos públicos por resolución xudicial. En canto ás solicitudes, poderán presentarse durante un prazo de 10 días hábiles, contados a partir do día seguinte á publicación do anuncio da convocatoria mediante a sede electrónica municipal no enderezo sede.aspontes.org. Todos estes requisitos e prazos, ademais do temario da convocatoria, pódense consultar na edición de hoxe do Boletín Oficial da Provincia ou ben no apartado de emprego da web aspontes.org. Máis cousas, neste caso, seguimos con actividades do verán, iso sí, para os máis pequeniños da casa, porque temos nova edición dos campamentos de Vilarbo e ata mediados deste mes ainda é posible formalizar as inscripcións. Un ano máis, Vilarbo abre as súas portas este verán para que nenos e nenas de entre 7 e 17 anos desfruten e soñen nun marco natural sen parangón. E será da manda edición número 38 das acampadas intermunicipais na natureza organizadas dende a Asociación de Tempo Libre Néboa e os concellos das Pontes, Neda, Pontedeume e Cedeira. A inscripción xa está aberta e as solicitudes, debidamente cubertas e acompañadas dos documentos solicitados na mesma, poderán ser entregadas na Oficina Municipal de Deportes no primeiro andar do Concello ata os días 23 de xuño, se opta polo campamento multiaventura, ou 15 de xullo para os campistas Robinson. En canto ao calendario deste ano, a primeira cita será cos campamentos multiaventura para rapaces de 12 a 17 anos e que se celebrará entre o 3 e o 13 de xullo. Ali se han desenvolver actividades como canoa, remo, rutas, paintball, xogos predeportivos, xogos populares, aire libre, medio ambiente, xogos alternativos, artesanía, marchas diurnas e nocturnas, roitas en bicicleta, acampadas itinerantes, tertulias, animación, cociña ou limpeza. Logo xa vai comezar o campamento Robinson para rapaces de 7 a 11 anos dende o 23 ao 30 de xullo e con actividades como canoa, remo, xogos predeportivos, populares, medio ambiente, xogos alternativos, artesanía, marcha, tertulia, animación e tamén cociña e limpeza. O prezo por participante vai oscilar entre os 220 euros e os 350 euros, segundo o campamento que se escolla e tamén dependendo do concello de orixe do campista, xa que os municipios colaboradores contan cunha rebaixa na cota de inscripción. O formulario para anotarse e toda a información sobre estes campamentos podes atopar na web da Escola de Tempo Libre Néboa no enderezo electrónico www.neboa.org. E tamén o público adulto ten dereito a pasalo ben, a desfrutar dunhas boas vacacións, e se por riba coidan a súa saúde, pois mellor que mellor. A Xunta de Galicia vén de abrir unha nova edición do seu programa de balnearios de Galicia que oferta máis de 2000 prazas para este ano, en a que xa é posible anotarse. A Xunta de Galicia xa ten aberto o prazo para anotarse nunha nova edición do programa Benestar en Balnearios, dirixido a persoas maiores residentes en Galicia e que poderán, grazas a esta iniciativa, gañar en saúde e calidade de vida mediante os coidados e beneficios das augas termais. As persoas interesadas en anotarse van ter ata o 26 deste mes para formalizar a súa inscripción e optar a unha das 2127 prazas que se ofertan neste ano con estadías de 10 días en 15 balnearios galegos dende o mes de xullo e ata decembro, en réxime de pensión completa. Poderán optar a este programa maiores de 60 anos, residentes na comunidade galega, así como pensionistas de 55 anos en diante. Poderás acudir cun acompañante na que non cumpra cos requisitos de idade, incluso cun fillo e filla cun grau de discapacidade igual ou superior ao 33%. Como xa é costume, as solicitudes deberánse tramitar mediante a sede electrónica da Xunta de Galicia ou no rexistro municipal. E tanto os formularios como as bases e condicións a cumprir para beneficiarse este programa están a dispor da veciñanza na web da Consellería de Política Social e Igualdade. Ímonos con outros asuntos, porque xa temos o cartel de actuacións que nos agarda para a cuarta edición da Romaría das Merendas e que vindeiro o día 13 se vai celebrar na Fraga de Dona Rita.
A Romaría das Merendas volverá a ser unha das grandes protagonistas da axenda cultural do vindeiro día 13, non só nas Pontes, senón tamén na comarca. É que a cuarta convocatoria desta festa demostra xa que se trata dun evento folclórico tradicional totalmente consolidado e que volverá a reunir na Frega de Dona Rita non só a veciños e veciñas, senón tamén a visitantes, músicos e bailadores tanto das 4 provincias galegas como doutras comunidades próximas. A cita organizada na Concellería de Cultura, xunto co colectivo de gaiteros das Pontes, volverá a estar ambientada na Galicia dos anos 50 e xa conta cun cartel de actuacións do máis atractivo. Así as cousas, polo escenario pontés van pasar dende a Escola Municipal de Música Tradicional, os Ponteses no Cómbaro ou a banda Troula do Ortegal, que van amenizar a sesión Bermuda a xornada dende a 1 da tarde, ata grupos como o Saquiala de Lousame, o Trío Prata de Ames, o Charangaitos de Forcarei, as Ferriñas do Vicedo, os da Cochera de Vigo, as Gamelas e Anduriñas de Espasante e os escoceses de Western Sun, que comezarán a tocar contra as 6 da tarde. Ademais da festa garantida que protagonizarán todas estas agrupacións, haberá un xantar popular, pero como en citas anteriores, cada grupo terá que levar a súa comida porque non haberá postos de venda ambulante. Por suposto, reeditaránse o concurso de baile agarrao e non vai faltar a foliada coa que se pechará a noite dende as 11. Máis música neste caso para aqueles ou aquelas que desexen vivir da súa voz, dedicarse ao mundo da canción, porque o concurso Recantos do Luar da Televisión de Galicia busca novas voces. Xa temos castings aquí pretiño de As Pontes, en Ferrol ou en Viveiro, en os que é posible xa anotarse. A Televisión de Galicia xa está a buscar os novos recanteiros e recanteiras que a vindeira tempada se subirán ao escenario do Luar en representación das distintas comarcas galegas. De feito, Pontes Borja Silva foi hai 2 anos un dos valentes que se animou a participar neste concurso musical e agora unha das voces principais da orquestra Metrópolis que o pasado domingo desfrutamos con motivo das festas do Pobo das Veigas. Para emular o xove Pontés e probar sorte representando a comarca do Eume, Ferrolterra, o vindeiro 3 de xullo vai ter lugar un casting aberto a persoas maiores de idade con ganas de cantar e, por suposto, de liderar a súa comarca. A cita será en Ferrol, aínda que polo momento non se deba coñecer o escenario da convocatoria. Iso sí, aquelas persoas interesadas en participar deberán enviar un vídeo de presentación co seu nome, apelidos e a comarca da que procede e cantando un tema a capela ou con acompañamento musical o seguinte enderezo: o casting de recantos@gmail.com ou ben o número de WhatsApp 683 261 099. Iso sí, para os que decidan non agardar a Ferrol, o xoves da vindeira semana en Viveiro no Teatro Pastor Díaz vai ter lugar o primeiro casting da tempada, en o que tamén é posible anotarse, tamén no mesmo número de teléfono e mediante o mesmo correo electrónico. As persoas seleccionadas nesta primeira fase participarán na gala final dos castings xa en setembro. Seguimos con a actualidade musical, neste caso coa Rondalla Vila das Pontes, porque mañá ás 8 teñen o seu tradicional concerto de primavera e cuns convidados do máis especiais. A marxe das diferentes audicións, citas de portas abertas e concertos varios que chegan da man das escolas municipais de música, o conservatorio ou a Escola de Banda Cultural Recreativa, tamén temos que falar de importantes concertos para estes días. De feito, o venres, a Casa do Peso acollerá dende as 8 do serán o tradicional recital de primavera da Rondalla Vila das Pontes. A convocatoria organizada en da entidade musical pontesa vai contar coa visita da formación vasca Amigos de la Guitarra de Baracaldo e, como é habitual, vai ser de entrada libre. E xa que apostamos pola Casa do Peso para desfrutar da mellor música da Ronda de Vila das Pontes, pois nada mellor tamén que unha vez que estamos por ali, visitar a nova colección de Arpo. Dous dos seus artistas terán ata mediados deste mes varias das súas obras nos corredores deste edificio municipal. O colectivo de artistas locais Ponteses Arpo volve nestes días a ser protagonista da escena cultural da vila e da man dunha exposición conxunta que reúne o talento de dous dos seus membros, Eduardo González e Cristina de Palacio. A mostra que nos ofrecen está formada por unha vintena de cadros, a maioría de gran formato, que abarcan unha ampla variedade de temáticas, dende os retratos paisaxes de todo tipo ao xénero abstracto. Obras a maioría realizadas con técnicas como óleo ou acrílico e que nestes días están a ser toda unha sorpresa para os que se pasan polas instalacións da Casa do Peso. Cuando tú estás conmigo todo me gusta, a veces me mareo y eso me asusta. Tú sabes que te cuido y te lo repito, conmigo yo te necesito. Baby, me tiene loco, no lo puedo evitar. Eres el plan perfecto que no hay que cancelar. Contigo el tiempo vuela, no miro el reloj. Me derrito completo si me da calor. No existe la
así como un tic-tac, rico como un six-pack. Eres por la calle caminando haciendo un zig-zag. Wow, suena bam, bam, bam. Escucho tu corazón, tú me gustas más que el gato al ratón. Cuando tú estás conmigo todo me gusta. A veces me mareo y eso me asusta. Tú sabes que te cuido y te lo repito. Conmigo yo te necesito. Me gusta, Me gusta, me gusta. me gusta. Te quiero tanto que no pienso ni en mí. Yo quiero tanto cada parte de ti. Te quiero tanto y no lo puedo ocultar. Estar contigo me gusta. Te mueves despacito, me pongo a temblar. Como ola en la playa, me hace navegar. No existe otro plan que me guste más que verte sonreír y volverte a besar. Me gusta como oh, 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 oh. Esta fermosa colección de traballos poderase visitar ata o vindeiro día 22, de luns a venres de 9 a 2 e de 5 a 9 da noite, e as mañás dos sábados de 9 a 12 do mediodía. A entrada é totalmente gratuita. E imos rematar hoxe con deporte porque agora que chega xuño, que estamos a piques de rematar tempada, os clubes locais están a ofrecer distintas sesións de xornadas de portas abertas. O obxectivo, captar novos xogadores e xogadoras de cara ao ano que ven. Un deles é o Clube de Baloncesto As Pontes, que vai ter unha intensa semana por diante. O Clube de Baloncesto As Pontes vai celebrar a vindeira semana as súas tradicionais portas abertas e coas que busca captar novos talentos para as súas categorías de base. Así o luns, o mércores e o venres da vindeira semana, todos aqueles nenos e nenas de entre 5 e 17 anos que desexen achegarse ata o Polideportivo Municipal, o Monte Caxado ou as instalacións do Castro Daúz para probar como se lles dá botar un balón e atinar a canastra, van ter a oportunidade de facelo e de xeito totalmente gratuito. Con respecto aos horarios, os nados entre 2019 e 2021 poderán acudir o luns de 5 a 6 ou o mércores de 5:30 a 6:30 ao pabillón municipal. Os nenos e nenas de entre 8 e 10 anos deberán pasarse o luns ou o mércores de 5 a 6:15 ou o venres de 4 a 5:30 tamén polo pabillón da Fraga. Xa os nados en 2014 e 2015 están convocados o luns e o mércores de 6:15 a 7:30 ou o venres de 4 a 5:30 no pabillón da Fraga. E os nenos e nenas de entre 13 e 14 anos poden pasarse o luns pola Fraga de 6:15 a 7:30 por Monte Caxado o mércores de 7:30 a 9:15 ou o venres polo Castro Daúz a última hora de 8 a 9:30 da noite. Os horarios para os máis maiores de entre 15 e 17 anos serán o luns de 8 a 9:30 nas dependencias do Castro Daúz e o mércores e o venres en Monte Caxado de 9:15 a 10 da noite e de 6:30 a 8 respectivamente. Pois así rematamos, señoras e señores. Un placer, como sempre, compartir estes minutos con vostedes, agradecéndolles que nos escollen para manterse informados da actualidade municipal e lembramosles que volvemos mañá, 9 da noite, aquí na Televisión Local das Pontes. Teñan moi bo descanso.